Ruta de Comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Ven al mundo audiovisual con Ruta de Comunicaciones. Profesionalidad, estilo. Ruta de Comunicaciones. Producciones audiovisuales. Diseño y publicidad. Vídeos industriales. Spots publicitarios. Imagen corporativa. Diseño y publicidad. Ruta de Comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Xoería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoería Fondevila somos especialistas. Xoería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoería Fondevila, Praza de Galicia, número 15, a Estrada. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, lincha, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda. Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampiona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo. Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza. O resultado do leite que producen estas vacas é de unha alimentación equilibrada en base a pastoreo e complementada con sementes de liño ricas en omega 3. Obtemos un leite con un porcentaxe moi baixo de grasa, tan só un 3%, en relación con un leite do mercado que ten un 3,60, un 3,70, e a maiores moi baixo en ácidos grasos saturados, menos un 20%. A maiores obtemos un leite moi rico en ácidos grasos poliinsaturados, ácidos grasos saludables, beneficiosos para a salud como o omega 3 e máis o CLA. Por tanto, temos un leite moito máis saludable, un leite con menos de 24 horas, recén muxido, pasteurizado e co sabor de sempre. Para disfrutar deste leite, visite a nosa máquina expendedora na Praza de Abastos. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. Bueno, temos con nós a un home que eu creo que está feliz, a lo menos ahora ya lo presentaré, porque é un home que veu como esta tempada cumplíase o que el pedía e decía ao principio da tempada. Imos falar de fútbol nestes primeiros minutos e imos falar de un equipo que ven de conseguir un ascenso importantísimo, xa que en 2 anos, por un primeiro subeu a segunda autonómica e xa conseguiu tamén o ascenso a primeira autonómica. Por lo tanto, en nada, é un equipo que terá evidentemente que volver a estar pelexando incluso, porque iso é o que quere o seu presidente, por o ascenso a preferente. En todo caso, moitos estradenses esta fin de semana seguramente viron,
participaron ou se sorprenderon con unha celebración preguntando quen son esta xente que está celebrando algo. Bueno, pois eran os xogadores, por suposto a directiva e os aficionados do Estudiantil. Está con nós o peixeiro de Cirela, José, moi boas tardes. Boas tardes. Se digo que se sorprenderon porque fixestes unha celebración espectacular, todo polo grande. Sí, a verdade que sí, a verdade que foi unha espectacular. Empezamos ás 10 e media en Loimil, nos vamos por Loimil, nos vamos por ali, e depois viñamos para a estrada. É verdade, ademais, teño que desde aquí decir un abrazo a toda a xente da estrada que nos acolleu. Algúns se sorprendeu que dicía que era isto, que pasa aquí, porque unha banda de música, claro. Detrás son campeóns, pero a xente non salía aos balcóns, salía ás ventanas, porque non contaban con aquilo. Bueno, pois, ben, a verdade que estou por esa parte moi contento. Pois contento, como non, pois na recepción que nos deron no Concello, o alcalde nos trajo unha placa, empezamos a tirar algo xa, empezamos a ter unha plaquiña, xa algo, o Estudiantil empeza a ter algo, e despois, dai partimos hacia a nosa sede, a Loimil, aí tomamos unha celebración, a comida era preparada para entre 90 e 100, e a final 120, e tuven que tirar por terra unhas 40 ou 50 imitacións que non había sitio para máis. Xa. Diga, bueno, cando ven de decir o peixeiro, iba a decir o alcalde dixo, pero o peixeiro, que o alcalde tivo un detalle que o Estudiantil ten así xa unha plaquiña, bueno, pois é que xa está empezando a disparar con bala, con retranca, porque o que quere non é unha plaquiña, o que quere é outra cousa bastante distinta e bastante máis grande tamén. Home, nós o que queremos agora que nos fagan unhas instalacións novas, está claro. Nós ahora mesmo o objetivo está que nos po ano que ven, para xogar nese campo temos que ampliar o campo 3 metros de ancho, senón non se podría xogar. Para ampliar o campo 3 metros de ancho hai que tirar con todo o que temos. Bueno, entonces aí agora xa vai ser un pouco dos políticos o que teñen que facer. Aquí está moi claro, o Estudiantil non para a primeira regional. O objetivo Estudiantil é como mínimo, mentre eu estive a frente deste proxecto vai ser preferente. En preferente imos mantener, imos intentar facer un equipo aí ben, e despois, se Dios dirá, se iramos a terceiro, nos quedamos en preferente, ou incluso desaparecemos. Aí xa non... Está tan claro, non teño. O que teño claro é que po ano que ven o objetivo número 1 do Estudiantil é subir a primeira a preferente. Que estamos facendo con eso? Pois un magnífico equipo, xa teño un gran entrenador, Juan Rey, que ratifiquei, xa vamos a acordo con a semana pasada, e xa Juan Rey está preparando o equipo po ano que ven. Ímonos a quedar con toda a plantilla, son 20, 3 xa non van a quedar, que entonces nós ímos a incorporar, queremos ter unha plantilla de 21, 22, ímos a comprar 5 cracks, 5 fichajes que sean de terceira e segunda B, para que nos den un salto espectacular a categoría, ao club, que é o que queremos, e con esos 5 fichajes subir a preferente. O objetivo número 1 do Estudiantil o ano que ven, subir a preferente, porque a primeira regional non é nada agradable estar en primeira regional. Motivos de taquilla, motivos de desplazamentos moi lexos, e cando non se traen nada os equipos da fora. Bueno, que vamos ter unha taquilla boa con Lamela, pero despois do Lamela pouco máis vimos ter. Entonces, con preferentes xa estamos falando que van vir equipos moi importantes. Entonces aí é onde está xa o proxecto Estudiantil. Un proxecto ambicioso que se basea en algo moi claro, e é unha aposta económica fortísima que inicialmente sale, non sei se do bolsillo do peixeiro, de onde, pero evidentemente esta tempada xa tiñen un presupuesto que creo que rondaba os 60.000 euros, se non me equivoco, ou dai para arriba. Bastante máis. Canto tiveron esta temporada? Andamos ao final, penso que imos estar entre 93 e 97.000 euros. 97.000 euros? Sí. Que se di moi pronto. Sí, dice moi pronto, pero é verdade. Para un equipo en segunda nacional. Sí. Bueno, pero tamén hai que pensar que nós éramos de segunda regional, con xogadores de terceira división e segunda B. Claro. Andrés xogou en segunda B. E Jano xogou no pasado en terceira. Os Xaneles poden xogar cando queiran en terceira. Suso pode xogar en preferente cando queira. Quer dizer que temos un equipo, o porteiro que incorporamos últimamente estaba xogando en terceira división. Quer dizer, nós temos un equipo moi bo. De hecho, polo vamos xa, creo que son 10 puntos ao segundo, e quedan ainda queda outro partido, podemos levar 12, podemos levar 13 puntos, e eso que empezamos, perdemos 3 partidos ao principio de temporada. Que aí costoulle a cabeza directamente a 2 entrenadores na temporada. Nada menos, a 2 entrenadores, sí. O primeiro que perdemos foi Manuel Gómez, e despois o segundo
Luisito. O primeiro, ademais, foi perder un partido de fora. Xa non houve... É que nós aquí no Estudiantil temos a cosa moi clara. Cando os xogadores lle perden o respeto ao entrenador, e eu xa nese caso xa vou eu che podo comentar co fillo, máis con Arturo, que cando ele sabe unha cosa, eu xe lle anticipo 3 semanas antes: mira, vai pasar isto, vai suceder isto, porque eu estou todos os entrenamientos, porque eu estou en todo, porque son quen teño que estar, son o presidente, teño que estar en todo. Entón eu sei cando o equipo gana, cando o equipo perde, cando o equipo lle teñen respeto ao entrenador ou non o teñen. Entón eu, cando fui, que a Manolo como sustituíno, foi que lle perderan o respeto totalmente aos xogadores. Entón aquilo xa non era un entrenador, era unha feira. Tu tiña de veter, entón tiña un alineador, que alineaba os millores, e nada máis. Tuve que tiralo fora por ese motivo, e lle expliquei o motivo que o tirei fora, e ele está de acordo con eso. No segundo caso, de Luisito, tres de lo mismo. Chegou un momento que mandaban mal os xogadores que a ele. Eu eso sentía, eu palpaba no vestuario, eu palpaba nos entrenamientos. Entonces, cando lle perden o respeto ao entrenador, o mellor que hai que fazer é chimpar o entrenador. Falei con Luisito, e Luisito, mira, tens que marcharte por isto. Nós perdemos un partido, viñamos a Tebeirós, eu xa trouxe un entrenador a Tebeirós, en Tebeirós tuvo un entrenador ali entre o público que non sabía quen é este extraño que está aquí, estuve vendo o partido, e o martes que vai xa se fixo o cargo do equipo. Eu gustame entrenadores que teñan que traballen para o club, que afortunadamente estou tendo un entrenador que traballa para o club. O día que deixa traballar para o club, ten uns días tamén horas contadas no Estudiantil, porque no Estudiantil non se fai contrato nem con entrenador. O contrato é que cobra todos os meses, como cobran todos os xogadores. Entón, no momento que unha persona non está facendo ben un traballo, hai que desprescindir dela. Eu penso que con Juan Rey que imos ter un entrenador para rato. Eu mentres o xogador o respecto, como se teño que aguantar toda a puta vida ao entrenador, non me preocupa, pero ten que ser entrenador de club. Entrenador de club dá que ser unha mala persona por xogadores para que traballe. E sobre todo ganar partidos, porque eso é a primeira das normas. Perder dos partidos non está nunha posición fácil o entrenador no momento en que xa automáticamente sabe que se vai cesar. Non, a ver, eu se perden dos partidos, os rapaces se vacían no campo e luchan e se perden dos partidos porque os outros son mellores que nós, pois eu non lle boto culpa aí ao entrenador, nin aos xogadores, os outros son mellores que nós, punto. Agora, o problema é da forma que se perden os partidos. E se perden a forma do partido por non correr, por non luchar, por non saber a que se xoga, pois eso é cada un motivo de que o entrenador ten as horas contadas no Estudiantil. E isto sabe ben os entrenadores que veñen ao Estudiantil, que teñen ese problema. Pero bueno, aquí hai eso por norma e non hai problema. Eu con Juan sei, porque además eu teño moi claro no fútbol, teño dúas cousas moi claras, que eu son apoio sempre ao entrenador e aos árbitros. Estou en contra dos xogadores e de todo. Incluso dos espectadores. Eu sempre estou envolvendo polo xogador, polo entrenador, que é unha persona sola, ou en caso unha vez son dúas, e os árbitros son como tres. Entón eu aí vou estar sempre a bordo de ese xente. Non costa problemas, eu tomo montados por defender a un árbitro, me quixeran pagar ao árbitro, tomo que enfrentarme a patadas co paisano que lle quixo pagar ao árbitro. Entonces, eso é o por un lado. Despois, claro, o que máis a mí me interesa no club é ter un entrenador que diga este home sabe moitísimo de fútbol, entonces, por lo tanto, teño un entrenador para rato. Creo que temos un pequeno problema, vamos a decir, dende realización, creo que o micrófono, para precisamente colocar yo mellor, xa que estaba rascando e metía un poquinho de ruido cando estaba falando, por eso discúlpanos, pero para que se nos escoite perfectamente, é que os micrófonos pues teñen isto. Temos un micrófono que ao moverse o peixeiro pues moveuse e xa está, pasa moito, son as cousas do directo, non pasa absolutamente nada. Bueno, e os cartos que? Porque ese é outro problema. É dicir, hasta onde chega o bolsillo do peixeiro? A ver, o bolsillo... Non sei se ten un fin ou non, pero... Non, si, me quero meter. Ten un fin, sí, ten un fin. Mira, eu non de 8 meses que levo no club, teño feito 90 publicidades. Partín foi o único equipo de segunda regional que tuvo 2 sponsors, con un por riba de 6.000 euros e 2 sponsors por riba de 3.000 euros, que xa falamos de 12.000 euros ou 14.000 euros. Esos ya son de 3 sponsors. Despois apareceron outras cosas máis. Apareceu outro sponsor por atrás que está, de momento non se vai decir, non quere que se dé nombre del, vai se dar punto nombre del. Tamén do cuarto sponsor. Eso por un lado. Despois temos moita publicidade no campo. No campo hai 90 publicidades.
E 90 publicidades, menos aqueles 4 ou 5, además podemos decir que son veciños que non queren pasar os carteles porque pensan que pagaron un ano, que xa dereito de perrada, entón teñen difícil, porque se non pagan en tema deste ano, o ano que vamos lle dar a volta ás chapas. E non se iba a vir a publicidade. Hai 90 publicidades, unha media de 200-300 euros cada publicidade, ven dando aí as contas tamén. Despois temos 100, de socios a mí non falar, pouquiños socios. Despois hai, o ano pasado a broma miña costoume 20.000 euros, este ano vai andar alrededor de 16-17.000 euros. Bueno, pues, esos son oficiales, esos xa son xa cartos que quedan empiñados, que se quedan de algo. A partir de que despois hai outra cosa, eu marcho por aí cobrar aos cartos, eu gasto do meu bolsillo, que é o do lado dereito, o lado esquerdo son para o estudiantil. Os cartos estudiantiles son íntegros, íntegros para o estudiantil. Eu teño que controlar ao meu fillo, como fago con certame da banda, fago con todo. Un terá que se ti me das 30 euros teñen que ir parar ao certame da banda, ou 60, ou 100, ou 1000, ou o que sea. E nos estudiantiles, se ti me dar 100 euros, ou 50 euros, ou 40 euros, teñen que ir en revertidos ao estudiantil, ter bons xogadores, ter boas cousas, ascender, etc. Entonces, eso por un lado. 30.000 euros, bueno, pues son, nos 2 anos costou unha broma 40.000 euros, bueno, ponlle 50.000 euros, non pasa nada, non pasa nada. Por ano que ven... Eu non gano todos os días, ¿no? Bueno, pero, oiches, eu simplemente o que fixen onte xa, o recibimento me deron aquí na estrada, eu moitas veces fará con rapaces, con 20 xogadores, moitas veces berramos, outras veces berrolle, outras veces eles non me berran a mí, porque saben que eu teño un temperamento moi malo, eu nese minuto que berro, teñen que escapar. Non escapan, pero deixanme falar, porque se algún se me cruza, e nese momento é peligroso. Entón se me conocen, entón aguantanse, pásame un minuto, non hai problema ningún, entón xa, todo eso, que xa vale. Pero isto además ven a conto dunha cosa. Nos dirán, coño, por que este home quer levar o estudiantil a preferente? Se o estudiantil estaba a punto de desaparecer, un equipo que estuvo 23 anos en terceira regional, estuvo na máis unha vez en segunda regional, por que este home quer facer isto? Claro. A explicación é o seguinte. Eu tengo unhas eleccións na estrada e perdí por 7 votos. Non me conocía nada. É verdade que tampouco tiñan moito dereito a conocerme porque fixeme socio o martes e o viernes fun as eleccións. Entón, en 4 días, pouco me iban a conocer. Perdí as eleccións por 7 votos. Depois estuvamos o ano seguinte que o outro que dimitía, que deixaba de emitir, que bueno, en fin, entonces, nunha palabra, non me quixeron na estrada. O peixeiro viña dunha aldea, non, o peixeiro non vale. Vamos quedar con xente do pueblo, ben preparadiña, ben afeitadiños, ben tal, xente do pueblo. Perfecto. Un 10. Estuve en Lalín. Tamén en Lalín non cheguei a facer candidaturas, pero máis ou menos a miña intención era cuidar o Lalín. De repente, un iluminado, unha persona destes que pensan da noite moitísimo, dixeron que a persona ideal para presidir o Lalín que era Viti. Un home de seguros, que anda todos os días con corbata, ben afeitadiña tal, como o peixeiro anda sempre coa camisa por afora. Entonces, en ese momento, a xente dice a Viti. Viti vai meter probablemente o Lalín en preferente, e eu vou levar o estudiantil a preferente. Pero bueno, entonces eu, cando foi que aquí na estrada non pude votar pola presidencia, que a perdín, o ano seguinte non fixe elección, se que outra vez o artista, entonces apareceu unha posibilidade do estudiantil. Entón eu analicei o tema, analicei onde que podía fazer eu e tal, estuve dando voltas mes e medio a cousa. Falei con os empresarios, falei con xente e tal, entonces dixo, bueno, pues eu se collo este proxecto é para facer algo grande, só non collo. Entonces, eu dixen nun momento, cando collín un estudiantil, nunha das veces que fixen, que este equipo en 4 ou 5 anos que vai ser o equipo máis importante da estrada. Aquí, bueno, pues aquí, nesta televisión, perfectamente. Entonces dixen, coño, está loco. En terceira regional, ese vai ser o equipo máis importante da estrada. Pois eu, aos hechos me remito. De momento levo 2 anos, 2 ascensos. O ano que ven seguro que imos ter outro ascenso. Seguro? Seguro. Eu creo porque dixemos aquí, é dicir, 2 ascensos e houve 2 ascensos. Houve 2 ascensos. Este ano sí que máis, cada máis de todos hai unha cosa. Había un ascenso moi importante, que era o ascenso de terceira a segunda. Ese ascenso sí que non se podía fallar. O ascenso de segunda a primeira regional podíamos esperar un ano máis. Non podemos esperar máis un ano máis en primeira para ir a preferente. En primeira sí que é obligatorio por todo, como a decir, hai que ir a preferente para o ano que ven.
E xa saben o xogador, xa saben o entrenador, xa sabe todo Dios. E todo que está comigo ao redor mí sabe que o pano que ven o Estudiantil vai estar en preferente. Por que temos que estar en preferente? Porque te falaba antes. Porque queremos ser o equipo máis importante da Estrada e queremos ao mesmo tempo non estar en primeira regional, porque entonces é mellor estar en segunda. Se pode chegar o caso de que se o equipo ascendese o ano que ven a preferente, vamos a dar por feito que sí, e o Estradense non ascenda a terceira e se manteña en preferente, podía chegar a xogar o Estudiantil e o Estradense. Nunca. Ah, non? Nunca. Eso no caso nunca se daría. O motivo porque nós íamos para o grupo de Santiago, entón nós tócanos a zona de Santiago. Nós non veríamos a zona de Pontevedra. De Pontevedra. Entonces nunca nos tocaría, incluso con o Lalín se descende vai ir ao grupo do Estradense. Claro, claro. E nós ímos ao grupo da Coruña. Eso por un lado, perdón que te No, interrompa. sí. E despois outra cousiña. Outra cosa que eu quero deixar claro xa aquí é o seguinte. As cousas máis importantes que todos os clubs, todos os eliminados, todos os presidentes que están nos clubs, eu pregunto, esos presidentes están por figurar, pero para traer para o club, nada. No Estudiantil está facendo unha cousa pionera que vai ser o único club que en términos de 2-3 meses vai ter un negocio funcionando para o Estudiantil. Veña, publicidade, conten. Ingresar, pois estamos mirando unha cafetería, estamos mirando un restaurante, estamos mirando uns invernaderos, estamos mirando unha granxa, estamos mirando un montón de cousas. Vamos montar unha empresa para que genere dinheiro todos os meses para o Estudiantil. Non podemos vivir con 150 ou 180 socios, 200 socios, pois temos que ter unha empresa que todos os meses haxa 1.000, 2.000, 3.000, 1.500 ou que sea, que ingrese dinheiro directo para o Estudiantil. Que esa empresa este generando dinheiro para o Estudiantil. De momento, nós incluso podemos falar de dúas empresas, pero imos empezar por unha. Unha empresa en términos de 2 meses vai ser unha empresa que vai generar dinheiro para o Estudiantil. Eu conozo o Peixeiro fai algún tempo e pareceme ademais de ser, de ler entre líneas. O Peixeiro xa ten na cabeza cal é a empresa. A ver, sí ou non? Sí. Eu teño así, eu teño. O capaz de que teño que guardarme. Onde está o restaurante? A ver, hai dúas posibilidades. Un restaurante que está ali cerca onde somos nós, ou senón, no mínimo as instalacións que imos a facer novas, facer un local para traballe todas as tardes. E nese local vais a facer uns precios bons, a xente vai estar moi cómoda, vai estar generando dinheiro para o club, é máis barato que nos outros sitios, porque nós podemos generar eso máis barato. Porque vimos a generar, pois, nós non é como aquilo que ten que gastar 1.000 euros todos os meses, non, nós, os 1.000 euros ou 2.000 que se ganan van ser para o club. Entón, eso é o futuro dun club. E eu pregunto na estrada, na Lalín, por aí, por que non montan unha empresa que lle deixe dinheiro ao club? É fácil, eso non é, hai que pensar un poquinho en isto. O que pasa é que é moi fácil, pois o domingo meterse no palco, poñer ben a corbata, que non che se toda a corbata para o lado, e tal, pero o Peixeiro non pon corbatas. O Peixeiro está na taquilla, está vendendo rifas, está na entrada, hai que limpiar campo, limpia campo, hai que ir cobrar as empresas, vai cobrar. Eu levo 17 anos contratando a bandas, eu traballo de todo. Pero é que é así, as cousas con máis cariño faz, con máis... Mira, eu este ano botei moitas noites sin dormir por culpa do Estudiantil, moitísimas noites. E noites enteiras, cando destituín a Luisito, botei a noite inteira sin poder dormir, e era para chamar a 9 da mañán o Ardez, e chamei a 1 da tarde, non sabía que iba a decir para decir que eu tiña que sustituir. Porque isto tamén é unha palabra moi ingrata para un presidente, cando es que, ou algún xogador, dicille, mira, aquí acabouse o choio, e non vales, ou... Isto é moi ingrato esas cousas. Pero, bueno, tócame de facer, tenho que facelas. E como resolveu o tema con Luisito? De puta madre, moi ben. Además que eu, cando vou ceso un entrenador, você sabe porque está cesado. Se é cosa cando eu lle coño un teléfono, falo con ele, me di, mano... Xa non vou. Non, ese sabe por qué. Ese sabe porque algo mal fixo. E eu veño advertindo, porque eu lle advertín a Luisito, que che están tomando pelo, que están pasando de ti e mar de min. Porque eu botille broncas e eles aguantan unha bronca meu martes no vestuario, pero despois fan o que queiran no campo. Entón, no campo non hai unha persona que lle dixo o que ten que fazer. Quen lle pode fazer daño é un entrenador non o pillando o domingo, ou apartando o equipo, ou facendo daño de voltas todo alrededor do campo. Ese é como fai daño aos xogadores. Ou como eu neste caso, este ano tuve que retirar o sueldo.
Eu faltaban 3 meses, dixen, señores, unha reunión que tomou un martes, no vestuario, señores, a partir de agora, aquí nada máis cobra un entrenador. Mentres non vos puñades de segundos ou primeiro, non cobrades un duro máis. O club quedase con 25.000 euros, como costa uns 3 meses, ou 30.000, non hai problema ningún. O ano que ven, con 30.000 euros, o estudiantil fai maravillas. Con 30.000 euros máis, o lle poñas de arriba. O sea, que tuvo que amenazaros este ano... Sí. E sorprendinho co Cío de Lalín, estaban para ir, tiñamos un partido a mañá para ir xogar a Lalín, o Dubra, veo a mañá xogar, e aquel día non lle deu o Cío, señor, suspendiño o día ese que dice, queda suspendido o Cío de Lalín, e queda suspendido o sueldo. O momento que estea de segundo, eu como os fichei a todos, foi para subir a primeira regional. Ou algún dos que hai aquí, cando fichei, e dice que era para quedar na segunda. Se hai algún que levanta a mão, que o diga. Entón, eu a ese señor que dice que era para quedar na segunda, perfecto. Pero non. Eu era para ir a primeira. Entón, como lle dixen a verdad, aceptárona, porque tiveron que aceptala, poñéronse de primeiros, pagueille, e despois que andar cendan o resto. O penúltimo mes, e agora, cando queden eliminados da Copa, que queremos ganar, que temos outro reto espectacular, imos ganar a Copa do Sar. Eso vimos despois. Bueno, entonces, agora, mesmo o equipo debe ser justamente un mes, que máis a 13 xogadores, prima de ascenso. O único equipo que paga puntualmente os primeiros viernes de cada mes é o estudiantil. E sempre tuvo cartos. Porque cando nos tiña o club, tiña o seu peixeiro. E o mes pasado subín 3.000 euros, o primeiro mes 3.500 euros da miña parte despois xa subí para o club, non hai problema. Pero tamén a cambio, estou contentísimo por haber gastado esos cartos, estou contentísimo pola plantilla, porque estou orgulloso da plantilla que teño, e ben, pero, olles, cada un vou poñer no seu sitio, pois eu me levanto os días ás 9 da mañá para estar traballando para o estudiantil, andando cobrando publicidade, vendendo rifas, vendendo lotería, vendendo de todo. Aquí faise de todo, para generar dinheiro para o club. Eles teñen que corresponder no campo. Vino a entrenar 3 días a semana, vino a estar ali a hora, e ganar os partidos, que pesos fichei, se non fichaba. Claro, eso sí que era así. Pero acaba de decirme outra cousa, a Copa do Sar, que hai que ganala. E a Copa do Sar, bueno, é outra historia tamén, ainda que evidentemente ten equipo estudiantil para estar aí, porque demostrou este ano, vamos. Este ano temos unha ventaxa, non entran os equipos de preferente. Pues por eso. E entón, por eso este ano nos agarramos a Copa do Sar. Pero sí entran os de primeira. Sí, entran os de primeira, sí. Pero nós temos equipo para ganar os equipos de primeira. Temos que, ademais, se hai que reforzar o equipo, vais a reforzar o equipo. O entrenador sabe ben que ten orden de se hai que renovar, se hai que fichar 2 ou 3 persoas, se ficha. Pero hai outro problema. A Copa non é igual que a Liga. A Copa é a doble partido e podes quedar fora. Se perdes un partido e non és capaz de superar o seguinte. Quer dicir, aí xa o reto é notable. O próximo domingo xogamos co Callobre, que nos tocou o Callobre. Aí teóricamente teñen máis ou menos fácil. Máis ou menos fácil. E depois os partidos que veñan é a doble partido xa. E aí non pode perder o estudiantil. O estudiantil pode perder un partido solo. Un día que lle salga mal ou tal, pode perder. Que é complicado hoxe por hoxe. Tal na unión que hai no equipo agora mesmo. Entonces, pero a doble partido non pode haber equipo e ganar estudiantil, porque eu teño un magnífico xogadores. Eu teño xogadores de preferente, de segunda B, é que teño un magnífico equipo. E ficho agora mesmo que fan a falta para ganar a Copa. Deixame aclarar, Peixeiro, cando digo que teño fácil o do Callobre é pola categoría que ten cada equipo, pero ollo, que eu non estou dicindo que o Callobre se ni non teño menos un equipo fácil, que pásame enfadar os de Callobre ahora comigo. Para nada, ademais... Si non quero, O sea que, simplemente eso, que é un equipo feito, como decía o Peixeiro, para estar en unha categoría, bueno, importante, e teóricamente sobre o papel, pues pode ser máis fácil o Callobre que outros equipos de primeira, pero bueno. Non cabe duda que sí, pero cuidado co Callobre, o Callobre foron o maestro da escuela. Por eso. Eles ainda momento están aterrizando, é o primeiro que saen nesa categoría, están aínda, pero eu cun respeto particular hacia o Callobre, e teño os amigos espectaculares no Callobre, e hoxe estou precisamente falando co presidente, para ver se me faz a favor de xogarme o 25, por nós a Liga empezaría o día 2 de maio. O día 2 de maio, como teño o certame de bandas, pues quería levar os xogadores a comida, queríamos tamén presentar ali no palco, como hicixen o ano pasado no medio de 5.000 personas, pois isto foi o equipo que xogou a segunda regional. Este ano me gustaría fazer ese detalles tamén, porque tamén ao mesmo tempo decía Monte, un xogador que temos de 39 anos, Suso, capitán, agora o segundo capitán do estudiantil, capitán do Calo moitos anos, dixo que ele vivira 7 ascensos nos 40, 39 anos que ten, e dixo que o que ele vira onte que non vira nos 7 ascensos.
porque vivir onte non viran ese tercenso, porque aquí as cousas prepáranse moi ben, prepáranse con antelación, prepáranse ben, eso de a dar unha volta pola estrada coa súa carroza, coa banda adiante tal, ese é un acto para un xogador e lle gusta, porque todo Dios lle gustaría estar o domingo por nesa carroza, os xogadores, porque é un marketing que además os xogadores son estrellas e queren esas cousas, e hai que facerllas, así que son estrellas, a verdad. E agora aquí entre nós é que non nos escoite ninguén, e o Peixeiro encantoulle tamén, entre outras cosas, porque veu a estrada e dixo, eu estou aquí, Non, a ver, eu un cantón, pero nunca vin con intención de malas intencións ou de decir, eu este ano, ojalá que subo hasta esa terceira división, ojalá, e eu deseo polo presidente, mira, aunque por algunhas personas o mellor non merecía, polo presidente se me interesa que suba, mira. Están nos vendo, por certo, bueno, pues de Tailandia. Se nos está vendo, mando un abrazo de aquí. Está de vacacións, bueno, entonces, polo presidente e por algunha xenta máis e por algúns xogadores que son íntimos amigos meus que suban a terceira. Isto teño clarísimo. Ora, eu teño que fazer o meu traballo é chegar a preferente, sería un feito único na historia con un equipo dunha aldea. Se conto máis, 2000, 45 veciños, 350 habitantes, un equipo en preferente ou en primeira regional. Penso que me deien datos a algún concello de Galicia que poida facer eso. No, que o sepa non hai ningún, eso está claro. Eso, que deien datos. Pero tampouco hai ningún equipo de esa categoría que teña eso. Os euros que están encima da mesa, os cartos que pon encima da mesa o Peixeiro. Hai que buscalos. Hai que buscalos. No, non digo que non hai que buscar, pero buscalos. Eu busquei 70.000 euros ou 80.000 euros. Ou 85, busquei. Ora, hai que saber tamén, saber a que años dan, e saber de que forma. Eu cando eu pedir unha cousa, eu dixo, mira, vou pedir unha cousa para isto. Eu aos sponsors dixen, mira, dame 6.000 euros, 7.000 euros, que vou subir aquí para a primeira regional. E os sponsors dame 7.000 euros. Pero porque sabe que o Peixeiro diga unha cousa e faise. Home, hai unha Pise Ponte que tamén non era unha desgracia, nós se ganamos os últimos partidos, e tomamos un 3 ou 4 lesionados, o que era a cousa, e non subimos, tampouco era, porque este ano tampouco era o 100% subir. Este ano se quedamos en da regional, un ano máis viñanos de puta madre, porque ademais en segunda regional hai morbo, hai aquí por da zona, agora subeu Valduilla, quer decir, hai morbo nesta zona, na liga esta. En primeira non, en primeira sacas o Lamela non van ter máis nada, pensa equipos alá de Coruña, daqui, que non se conoce a nadie. Claro. Entonces, claro, o morbo está en segunda regional, por eso moitos equipos, pois non interesa subir a primeira. Pero eu non, eu dixen, manos, vou subir a primeira para chegar a preferente, porque a miña meta está na preferente. Quero saber como tamén se xogan preferente, quero ver esas cousas. Eu nunca estuve unha preferente de presidente, eu estuve nunha lín de vicepresidente 2 anos en terceira, e bueno, entonces agora tamén hai unha cousa, daqui pido aos políticos que se me poñan as pilas, porque o día en setiembre logo chega, a instalación do estudiantil, o único que non vale son as redes que puxo Xan Carlos novas. O resto hai que tirar con todo e fazer unhas instalacións novas. E nós, se lle dixen tamén onte ao alcalde, mas a Xan Carlos, que nós o máximo que podemos é xogar 2-3 partidos, ou ben a Berras, ou ben onde nos diga o Concello. Pero 2-3 partidos. Eu teño 90 publicidades, teño ali a xente que me paga todos os anos, e teño que ter a xente no campo. Teño que ter aí, oye, a xente paga para que vexa as súas publicidades. Que, bueno, teño aí un proxectiño se me sale ben espectacular para facer unha cousa grande. Xa en primeira, pero grande. A ver, xa que ningún equipo poida xa... No, bueno, eso estáse mastigando. Agora mesmo tamén teño a cabeza un pouquiño, estou máis xa centrado no que me ven agora arriba o día 2 de maio, que nesto. Isto agora para min xa está un pouco... Si o 2 de maio é o certamen das bandas, para que nos aclaremos. Sí, o 2 de maio temos aí 8 bandas de música, e estou... Agora mesmo facendo a recollida de libro, estou máis xa no... Que era o meu xa non as bandas de música. Sí. As bandas de música, cando onte a banda cultural da Estrada, que mande un abrazo ao director e aos músicos, cando a banda cultural da Estrada empezou a tocar pola Estrada arriba, eu empezaba as perras a temblar. Porque eu son dos que vou gustar diante da banda, eu gustame eso. E tiña aquí na carroza arriba. Entón estaba máis a gusto abaixo, que día che puse a vexer, na farola xa vexer, xa vercher e filan diante da banda. Eu era abaixo, porque abaixo son feliz. Unha banda de música para min eu falo da banda de música para 5.000. Eu escoito unha banda de música, vou todos os días 5.000. Sí. Entonces estou xa máis centrado no agora, ao momento que sí, que é o momento que acabe o certame da banda, voume descansar 2 ou 3 días. Eu non son dos que marcho de vacacións por aí diante. Eu descanso 2 ou 3 días, ao mío collo a ruta de Choletilla, marcho para Zamora un par de días, e tal, e collo parto de Choletilla, de Cordero,
veñen coas pilas cargadas, e para aí que andemos a enfocarse ao proxecto estudiantil, co seu negocio novo que imos a ter, etcétera, etcétera. Bueno, pois, Peixeiro, moitas gracias por achegarse ata esta televisión. Queríamos que estivese hoxe aquí, entre outras cousas, porque moitos estadounidenses esta fin de semana estaban sorprendidos, como ben decía, pola celebración, preguntaban que pasa, ver pois, o desfile, a banda de música, o equipo e, por suposto, ese ascenso a unha categoría que, en principio, é a categoría intermedia para ascender a preferente, que é o objetivo inicial, en un ano. Este ano, a preferente. Un minuto, Sí. Eu dixen sempre que eu dixen hai 3 anos, ou 18 meses, dixen que este equipo é o equipo máis importante da estrada. Cando dixen, fartános a rir moitos. Incluso na casa, se me tomaban de pelo. Pero pegueche esa borrada, porque tal. Entonces, estamos aí. E como me digo, o lobo está chegando. Que viene el lobo, que viene el lobo. El lobo viene. Entonces, nós po ano, objetivo preferente. Dirán os socios e dirán, está loco. Como despois en preferente xunta a 100.000 euros? Por exemplo, para contarlo aquí por preferente. Se non digamos de subir. Hai que xuntar a 100.000 euros para estar en preferente, pelexando para non baixar. Se non pelexar, por posto de arriba. Pois eu tiña máis de xuntar os cartos en preferente que xuntarlos en primeira regional. Tiña máis de xuntar os cartos po ano que ven, uns 120.000 euros que teño que xuntar. Eu po ano que ven vou partir con presupuesto alrededor de 120 a 130.000 euros de entrada. E despois o que faga falta. É moita entrada, Non. É moita entrada. 120.000 euros. 120.000 euros hai po ano que ven para subir o equipo a preferente. Se non chega, hai que darlle máis. Hai que darlle máis. Nos po ano que ven, sí que, además, sí. Po ano que ven non hai tutibeo. Mañana po ano que ven hai que decir, bueno, aquí empezamos. Entonces, por eso eu estou falando dese negocio que vai haber pronto, que vai dar a luz, e máis vou ter a suerte que o día que se inaugure, antes vou vir aquí a anuncialo. Pois, moita gracias. E non vir aquí a anunciar, máis inmediata en publicidade o negocio que se faga, como se vai ser o que sea. E mirar publicidade para o estudiantil. Eso por un lado. E despois estou facendo unha negociacións que empecé nas hai un mes, tuve 2 contactos, unha máis. Hai unha empresa moi importante que se quera introducir en Galicia para vender un produto en Galicia, que se vende moito produto en Galicia dese, que é pulpo. É da miña empresa, do que eu vendo. Parece que vendo pulpo da ría. Hai unha empresa moi interesada en vir a establecer a Galicia, e que o leva a representación dese pulpo. Polo menos que faga a publicidade dele, aunque non venda, que faga a publicidade dele. Entón, os primeros contactos xa que hai con esa empresa, falamos de 50.000 euros como mínimo de sponsor. Son palabras mayores, sí. E eso se está estudiando. Estáse estudiando. Por eso podo falar que se vai a ver un presupuesto de 130.000 euros. Entonces, eso estáse falando, pero eso foi a primeira conversa que tuve. Que falábamos que canto hai que dar para fazer publicidade, nós lo variamos tamén a publicidade nas camisetas, lo variamos a publicidade en todos os campos que falamos, lo variamos unha pancarta desa empresa que teóricamente se quer instalar en Galicia, a vender pulpo. Entonces, falamos desas cantidades. Entonces eu dixen, bueno, pero hai unha cousa, 50.000 euros, sí, pero despois Sarcendo. Entonces hai un baremo aí que Sarcendo pode casi ir a outros 30.000 euros máis. Por eso estou falando de 130.000 euros. Eu estou quedando, como se di agora, alucinado, Non, eso é un traballo que se está facendo e que vai fructificar probablemente, se non fructifica non pasa nada. Eso está elevando a esas alturas, porque a mí me interesa tamén, olles, que ao mesmo tempo que sempre está moi interesada, eu estou interesado tamén en coller eso, porque se a min esa empresa me dá para o estudiantil pois 50, 60, 70.000 euros, te podes imaginar. Claro, hombre. Entonces, eso tamén, estamos aí baraxando. Agora temos unha reunión concretamente o día 9 de maio. Temos unha reunión, ímonos conocer personalmente. Eles van vir aquí a Galicia, van vir a miña casa, teñen xa o hotel reservado, todo eso, van a esperar a Santiago no hotel Compostela. E imos estar 2 días aquí baraxando, vou presentar puntos de venta, vou presentar toda a maniobra para que eles se veñan a introducir aquí. E a cambio, como aproveitar desa choia.
Por iso digo eu que aquí as cousas fanse con moito sentidiño, e cando un fala de cartas tamén teñen que saber onde veñen, porque é moi fácil pedricar e despois que non salga. Claro, é que eso vamos, é decir, que estamos falando de un presupuesto de esa cantidade, se é complicado conseguir, a máis nos tempos que vivimos, os cartos cando o equipo está, ou cando os equipos están en un nivel alto, imaginemos un equipo que está en camiño de, pero que non está. Bueno, pero te podo dicir unha cousa, te podo dar un dato tamén aquí para todos os oyentes de Radio Estrada ou de Televisión de Estrada. Mira unha cousa, eu levo 3 días cobrando libros para o certame de bandas, e o ano pasado que digo cobrado libros para o certame de bandas, a calquera sitio que foi, problema da crisis, a crisis espectacular, temos que dar sin traballo e tal. Este ano levo 3 días cobrando os libros, levo cobrado para uns 70 empresas, e creo que me falou unha ou dúas da crisis. Agora xa está, a crise agora xa non existe. Xa non existe a crise. Xa non existe a crise. Quen existía a crise? A televisión, que se falaba dos días de crise, e a xente tiña crisis. Agora, a crise sigue estando, pero xa non se fala dela. E, por lo tanto, xa é unha cousa boa, xa non se fala dela. Eu, por un lado, ese lado xa estou contento tamén. Bueno. Xa estou contento, e máis daqui a pedirle a todas as empresas que agora vou a pedirlle, como que digo eu, o impuesto revolucionario. Aí están as cámaras para que se aproveito para que sean extraordinarios, que non lle avise a nadie, que vou ir pedirlle, porque fixen un libro porque non tuve un tempo, era para non fazer o certame, pero despois tamén se me faltaba o certame despois de 17 anos, que por certo, que vir aquí un día anunciado, Home, claro. E que xuve un día aquí anunciado. Entonces, collino a última hora, entonces fixen, falei co alcalde pagamos libros, metieron na imprenta, saquei os libros cos anuncios do ano pasado, espero que, de momento, un 10. Todos se están portando maravilla, os atentos a xente empresas que fun, todos, incluso algún me dou mar do que eu lle pedía. Por eso eu estou sempre moi agradecido a todas as empresas da zona, estou moi agradecido cando eu fago unha cousa, podo contar sempre con o respaldo das empresas, porque teñen credibilidade en min, saben que non vou pedir para min, vou pedir pon a cousa, pido para a banda de música, pido para o estudiantil, como se pido para facer unha casa a un paisano. A mí mordan, porque saben que os cartos que me dan a mí van ir directamente para a casa do paisano, ou para bandas de música, ou da. Eu para ganar cartos teño unha empresa que me vai bastante ben, teño un negocio de pescado fresco, 3 coches, vaime moi ben, teño unha empresa de congelados que teño 2 camións vendendo, vaime moi ben, entón eu estou jubilado, cobro 500 euros ao mes, non teño problemas económicos, ningús. Entón eu, o diñeiro que me den é para fazer esas historias, e cousas sempre grandes. Cando o peixeiro se mete nunha cousa, analiza, se ve que pode, vai se fazer, pero grande. En pequeno non. Porque as cousas en pequeno despois sempre dan como dan. Entón, nós, as cousas fan sempre nada. Eu, cando estuve eu fundei a banda da Puente Lederma. Eu soliño fundei a banda da Puente Lederma. Fun criticado ao principio, despois de 3 anos, estamos sin problema de nombre, tal, pero pois, está todo normalizado, e fixen sempre cousas importantes, porque se algún día morro, algún van a decir, aquel peixeiro, aquel pelado, aquel home que ten pouco pelo, aquel barriga grande, fixo cousas, eso é o que a mí me queda para a historia. De momento, nunca me fixeron ninguna homenaxe, ni non quero. Oye, non me fai falta. A mí que me parece, por o que dicía de que foi criticado, a mí que me parece que cando é criticado é cando máis o peixeiro, cando máis reacciona, que lle gusta que lle poñan a guión. Sí. Que o critiquen. Que me critiquen. Que me critiquen. Que lle vai a marcha, vamos, sin oros novos. Sí, pues a mí vai a marcha pesado, que me critiquen con verdades. Que non mandan diciendo que ando con malos rollos, ni que ando con fariña, nin con droga, nin con nada. Que me critiquen do resto, que me digan que o peixeiro meteu ao bolsillo o estudiantil, jodeu yo o estudiantil 20.000 euros. Pois de puta madre, pois oye, que listos son. Se vin aquí poñer con nada, marcho con 20.000 euros para casa, son inteligentes, verdad? No certame de bandas, o peixeiro gana 1 millón de pesetas, gana 2, como din algús. Oye, se digo eses que din que van, pois quando colles ti, eu estou a punto de deixalo. Estou pedindo sempre que haxa quen colle o certame de bandas. Cada ano que fago o certame, colledo o certame vai ser o último ano. Nadia, pero moi fácil de aquí. Pero a mí eso non preocupa. No estudiantil, mira, eu ainda onte lle tuve que dicir a un socio que pagou 30 euros, e vou pedir a colaboración de 5 euros para arriba, e o tipo dá má espalda e refuñea. E dixen, petella se lo me mira, oyes, que son guapo, joder. Eu xa sei que falaches mal de min, en tal sitio. E eu se quero vou chegar aos 30 euros, e xa está. Non chegou esta marcha do estudiantil, pois coña, este tío de presidente. Non, que eu estuve de presidente, non, tu vai che de directivo, de presidente non, onte mesmo, porque a mí non me vale a conciencia de esas cousas. Eu entro de cara, eu non aí xa aprendo nun minuto, porque se un está traballando, depois que se veñan tocando un pouquinho, eso que a mí me gusta. Entonces,
Se conto máis, mira, e acabamos. No, Conto, mira, este ano fixamos por primeira vez o día do club, cobrábamos 5 euros aos socios. O presidente que eu ten vivo, creo que ten 9 presidentes ou 8 presidentes. Eu ten 8 presidentes vivos. A te fixen unha homenaxe este ano, para pagar outros 3. É un dos presidentes, cando lle cobrei 5 euros, eu tipo nunha moto, ten unha moto ao partido con casca e tal, e chega ao partido, cando é para pagar 5 euros, aí di que non paga 5 euros, que marcha para casa. Eu tuve que chamar por el, fono buscar ao fondo da escuela, para que viñera para arriba, por dicir, venta gratis, coño, por 5 euros. Un presidente que foi ex-presidente do estudiantil. Ui. Entendes? Eso, cando tives esas cousas, para min me crecen esas cousas, me crecen que me fagan eso, porque eu dicía, bueno, pero mira, lamentablemente, tristemente, é que é beixiño, porque hoxe un home 5 euros, máis un home que ten, bueno, pues, un chaval que está pagando un piso, está pagando unhas letras, pero un chaval xa, un home xa feito de dereito, sin problema de letras, sin problema de nada, por 5 euros que cobrábamos, que era día de club. Bueno, tamén hai unha cosa que decir tamén o seguinte, no estudiantil nese caso estaban mal acostumbrados, no estudiantil eso era casa de tocas la roque. Claro, cartos sobraban ya montones. Eu cando cullín un club con ahora este creo que me deixou 1.500.000 pesetas. Sí, deixou 1.500.000 pesetas. Ali nada, aí cobrábamos os carnés entre poucos e xa repartían os cartos, os carnés que cobraban xa non cartos eran peles, xa non se entregaban no club. Claro, un entrenador andaban mirando que era un entrenador máis barato. A ver, oi, ti canto quere vir por estudiantil e tal? 300, 400 era o precio do entrenador. Entón, claro, para pagar para o entrenador e pagar 80, 70 euros do árbitro, 2 comidinhas ou 3 que lle daban ao club no ano, sobrabanlle cartos. Aunque se quedaran cos carnés, cos cartos dos carnés. Seguinlle sobrando cartos. Esas cousas. Entón, non se piñería do club, non se facía nada. Eu, nun tempo que levo, pois fixáronse xa o 25, 26 aniversario, 3 inxeñeros de ouro a 3 presidentes, xa lo vamos feito xa 4 comidas no campo, aos socios teñen unha comida, todos os anos gratis, pagan 40 euros, 30 euros, e doy unha comida gratis para 2 personas, se poden queixar, e todo eso. Eso estaban, porque antes estaban mal acostumbrados, e despois tamén, que non estuvo pasando moito problema era este, cando iba a cobrar os carnés, coño, irán para o teu bolsillo ou irán para o club. Entonces, claro, cuando eu oías esas cousas, dicía, bueno, oyes, que pasou aquí? E pasou eso. Entonces, aquí poden ter perfectas verdade que os 40 euros que lle den ao peixeiro ou 30 van indirectamente para o club, para pagarlle ao entrenador, para pagarlle aos xogadores, para facer cousas. Non se estafa nada. Nos había o concepto do churrasco todos os viernes, ali aquilo parecía unha churrasco todos os viernes. Eu collín, o día que cheguei ao club, son directiva, tal, e preséntame, bueno, oye, hoxe temos churrasco. Bueno, eu pensei de churrasco, eu che dixen que cando eu entrara no club, cando xera na reunión que tuve, que os churrascos é eso, que queríamos churrasco, íbamos ao gaucho, aos outros sitios, comelo, ou as camelias, ou onde sea, pagar o noso bolsillo. O club non paga comida nesa nadie, máis cos xogadoras. Entón, presentáronme, bueno, fomos o viernes, foron entrar os rapaces, e fomos con eles, bueno, fixaron un churrasco, entón, e pasan unha factura de 120 euros. A carne, o pan, e outro non sei que, e tal, moi ben. Bueno, pois ao día seguinte o collín, malo fillo, collemos a parrilla, todo eso, e tiramos con todo. A leixa se colleu, entón, cando chegaron, coño, que pasou isto? Mira, aquí no club non hai máis churrasco. Aquí hai unha comida todos os meses que se vai a comer en distintos restaurantes, e esa comida vai a pagar o club, para a directiva e aos xogadores. Pero aquí acabouse xa. Olles, pois queres saber que desde daquela, en cuestión de 5 meses, xa marcharon 4 directivos, que non había, todo o viernes non había comidas, xa marcharon, porque acabouse xa a cultura do churrasco. Entón, non hai churrasco no estudiantil. O estudiantil se quere comer churrasco, pois imos comer, pagámoslo, comémoslo. Agora, comelo no campo non. Só un día hai que fazer unha festa no campo, hai que fazer un churrasco, faz un churrasco no campo, pero é por algo grande. Unha curiosidade, Peixeiro, canto directivos sodes? Porque dá a impresión de que hai un presidente na máis. Non, somos algo máis. Somos algo máis, un é o fillo. Non, somos un o fillo, Arturo, Manolo, bueno, xa somos 4 ou 5, 6 directivos, ou 7. Tamén, como non, Genaro,
somos 5 ou 6 directivos. Pero bueno, hai que decir a verdad, 5 ou 6 directivos, traballo ao peixeiro e pouco máis. Pero bueno, oye, desde aquí tamén un abrazo para eles fan o seu traballo. Por exemplo, Genaro pinto a campo todos os domingos, un 10, que dá un traballo espectacular, pinto a campo, limpio o campo, por ese lado contento. Arturo, delegado todos os domingos, tamén fai un traballo espectacular. Como o fillo, é o que máis leva a hostia nunha palabra. O fillo fai de secretaria, fai de todo. Hai que ir a ver o campo, hai que un día que non vai o outro lavar o campo, vai o meu fillo. Bueno, o que pasa a filla agora empeza tamén a gustar o fútbol, xa está un pouco máis metido no proxecto, xa agora a filla tamén axudado ao hermano na cantina, xa empeza a molleronta foi a comida, xa lle gustou a historia un pouquiño, porque sabes que eu tuve a punto de, eu a semana pasada estuve a punto de ter que vir aquí de prisión para a estrada, porque a muller, como siga así, vai me poñer os tarecos na... É que eso será xa a última pregunta, porque xa non temos moito máis tempo, porque a familia é a que ten que soportar eso. Eu che podo decir que a semana pasada tuve un problema, non un problema, a muller me estaba amenazando que me iba a poñer as cosas na calle, claro, porque eu non vivo máis que po estudiantil e po certame de bandas. E a muller quere outra cousa, quere tamén que viva un pouco para ela, que viva un pouco por fillos, e todo eso. Agora o fillo vai a casar por mes de julio. Felicidades. Sí, desde aquí ver máis ten unha muller encantadora. E entonces estamos, hai que andar con obra na casa para condicionar un pouquiño, para ter un pouquiño algo de centas cousas, estou escapando todo eso, porque para mí a miña vida está nese lado. Entonces, desde aquí, olles tamén. Pero bueno, outra cousilla acabo. Sí, porque estamos moi por encima xa do tempo, Nos certames de bandas, cando máis problemas tuvo foi cando os primeiros 5 anos, cando tiña un montón de xente mandando, e un partido que tuve a casa sin barreira. Aos 5 anos dixen, acabouse directiva e acabouse nada. Aquí, o certame de bandas xa do peixeiro. O peixeiro fai, se ten e se non ten problema dele. E desde aquela, levo 17 anos de maravilla. Peixeiro, moitas gracias por vir. Veña, de verdad, tens que vir para falar do certamen de bandas. Eso xa queda falado. A última semana. Por suposto, moitísimas gracias por estar aquí a contarnos todo isto. Clínica Dental Cuntis. Descubre un nuevo concepto en salud dental. Profesionales cualificados y las más avanzadas tecnologías nos permiten solucionar cualquier tratamiento relacionado con la salud y estética bucodental. Utilizamos materiales de última generación y todo el instrumental se somete al más estricto circuito de esterilización. La Clínica Dental Cuntis, de la doctora Pura Rodríguez, es la primera clínica dental en la provincia de Pontevedra y segunda de Galicia en obtener la certificación de calidad ISO 9001. Clínica Dental Cuntis. Diseñamos tu sonrisa. Necesitas sentirte realmente seguro. Reale Hogar. Seguros para la vida real. Confía as túas vacacións e as túas viaxes a profesionais. En Viaxes Iberia ofrecemos servizo e trato persoalizado. Descubre as excepcionais ofertas en cruceiros, costas, balnearios, viaxes para noivos, Disneyland París e todo o que poidas imaginar. E agora, se faz a reserva antes do 31 de maio, consegue fantásticos descontos. Viaxa seguro, viaxa tranquilo. Viaxes Iberia, sempre pendentes de ti. Nos, agora o que facemos é darnos un salto espacial, pero limitado, para chegarnos a Pascua. Xa saben que, entre outras cousas, houbo na estrada
unha concentración cabalar, a habitual chegada da sociedade cabalar estadense ata a Praza da Feira e os cabalos que son protagonistas tamén na Pascua estadense. Pois ben, fixemos un pequeno reportaxe para que vostedes teñan tamén a oportunidade, se non puderon estar ali na Praza da Feira, de ver un pouquiño polo miúdo o que acontecía.
Ofrecémosche un universo de posibilidades. Pero só un punto de encontro. A Estrada, Centro Comercial Aberto. Si con tu salud no te la juegas, ¿por qué no recuperas el respeto por tus ojos? Federópticos, tus centros de salud visual. Ven al líder en progresivos. Federópticos Fondevila, Plaza Galicia 12, a Estrada. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, lincha, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda. Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampiona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo. Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza. Porque sabemos que os electrodomésticos, a telefonía e a informática son unha parte importante da túa vida, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. Dispoñemos de servizo técnico propio e ademais somos distribuidores oficiais de Digital Plus. Disfruta con nós do plan Renove de electrodomésticos e dunha financiación á túa medida. Visítanos nas nosas tendas da Estrada. Para todo o que precises, elixe Mastercadena, elixe Electrodoméstico Rei. Asador Parrillada Río Liñares. A partir das 7 da mañá danse desayunos, cafés, chocolates, capuchinos, zumos naturais, acompañados de churros, croissants, magdalenas, bizcoito e toda clase de bollerías. Todos os días unha ampla carta: calamares, pulpo, langostinos, carnes a brasa, chuletón, croca, churrasco, solombo de boi, entrecot. Temos 10 variedades de tortillas e ensaladas, así como empanadas e postres caseiros. Ven a celebrar os teus bautizos, comunións, reunións, comidas familiares e todo tipo de eventos. Asador Parrillada Río Liñares. Aproveitamos sempre para achegarnos a conversa un pouco, a veces máis longa, outras veces máis curta, pero sempre conversa amigable con xentes que teñen moito que contarnos, moito que decirnos, en casos como o que teño a meu carón agora mesmo, non só agradecido, senón que eu especialmente agradecido porque sei do palizón que se dou a Nacho Costolla para achegarse dende Madrid ata aquí. É dicir, chegou esta mesma madrugada, incorporou o seu traballo prácticamente sin dormir, e está aquí pois para contarnos a experiencia que xa onte lles adiantábamos en absoluta primicia informativa, ese campeonato de España, nada máis e nada menos que conseguía en Madrid. Nacho, moitas gracias por estar con nós, moi boas tardes. Buenas tardes. Cansado, me imagino, pero feliz. Muy feliz. La verdad es que lo estábamos comentando antes, lo hablamos ayer. Es todo un logro, no sé, es que no se puede explicar, creo que te han dado más ya de lo que te esperabas, o sea, simplemente con haber sido galardonado con el primer premio. Hai que decir que ademais Nacho ten hoxe outro punto de referencia, os amigos da Estrada, pois fai uns momentiños estaban con el, non sei se compartindo un viño, imagino que sí, seguramente sí, e ofrecíanlle un agasallo moi especial que eu quero hoxe que selles a cámara, se posible. Sí, la verdad es que,
Bueno, es de agradecer, ¿no? Bueno, yo me llevo muy bien con mucha gente, pero hay dos personas especiales que además uno me echó en cara de que has dicho de la familia, ¿verdad? Y bueno, tenían preparado pues una pequeña placa que bueno, lo conmemora como, te lo leo literalmente, a nuestro Peteiro de Oro, 2 veces su campeón de España jefe de sala, una vez campeón de España en 2010, seguimos siendo tus amigos, y Miguel Ángel Gómez y Iván Afonso Soto del boliche. Pues enseña a cámara placa, bueno, porque realmente merece moito pena. Yo creo que sí. Es el detalle que, y estos pequeños detalles son los que te hacen a veces el plantearte muchísimas cosas y bueno, y ser como uno pretende ser, ¿no? Evidentemente, en principio amigo, y bueno, agradecérselo a ellos dos. O do Peteiro de Oro hai que clarificalo por aquí a túa faceta de viños, sí, verdad? Que é unha desas facetas importantísimas. En esta casa tiveches o teu espacio, telo cando queiras, o que pasa que agora é imposible porque non tes tempo, pero o viño como punto de referencia, que non é o máis importante, pero sí que é unha especialidade túa. Sí, no, y aparte un campeonato te entra como prueba, entonces son de esas facetas que bueno, que dentro de todas las pruebas que tienes, evidentemente en algunas puntúas más, en otras puntúas menos, unos te salen mejor, otros te salen peor, y con, bueno, pues con el tema del vino pues es una de las facetas que más me defiendo y que puedo siempre aventajarme en puntos cuando en otra prueba a lo mejor lo hago pues un poquito más nefasto, porque bueno, es un cómputo. ¿Qué pruebas son las que tenías que hacer en este campeonato? En este campeonato era muy similar al gallego, con lo cual eso también nos da ventaja. Tuvimos que hacer un montaje de mesa, que aunque suene que el montaje de mesa suele resultar un montaje de mesa sencillo, el jurado mira muchas cosas, mira que la mesa esté bien alineada, que no coge la forma de tirar el mantel, que no parezca la sábana de la cama de tu casa cuando la estás tirando, el cubre, ellos han puesto 6 manteles con 6 cubres diferentes, de diferentes colores, tonalidades, texturas, para también ver cómo lo enfocabas, ¿no? Pensando un poco pues en qué temporada te encontrabas, primavera, verano, otoño. Diferente vajilla, había tanto platos de presentación, como se suele llamar ahora, platos de respeto, platos trincheros, cubertería, había desde la más digamos clásica a la más moderna con el filo hacia abajo, y diferente cristalería, ¿no? Entonces tú lo ibas preparando en función de lo que le fueras luego a comentar al cliente, o en este caso al jurado. Y en esa misma prueba abarcaba luego la decoración. La decoración era libre, tenía un tamaño específico y lo que prima también es una decoración que puedas terminar allí, ¿no? Llevarlo hecho, por muy bonito que sea, evidentemente pues te va a restar, ¿no? Porque se verá que es extraído, comprado y terminado. Aquí yo también quiero agradecer a la floristería Zarcillos, porque bueno, la verdad es que hemos colaborado un par de veces y bueno... Llevabas un centro de Zarcillos. Sí, un centro de Zarcillos. El chico que está allí, pues fui justo además yo me fui para Madrid el lunes, el sábado estuvimos hablando, yo no tenía muy claro lo que quería, es una persona además que tiene grandísimas ideas y aquí estas ideas que tú a veces tienes difuminadas, él te las sabe al menos reflejar, o sea, te entiende, ¿no? Y eso es complicado. Sí. Y eso es complicado. Y bueno, sobre un plato de pulpo, que yo vi que tenía un plato de pulpo allí pintado de verde, le dije si lo tenía natural y bueno, acordando un poco a colación de mi madre, pulpeira, un poquito, bueno, buscando temas de Galicia y demás, pues un poco, pues al final salió un centro muy bien. Entonces, hemos tenido la suerte que Zarcillos, en su decoración, pues nos hemos podido traer el campeonato gallego y nos hemos podido traer un campeonato nacional, con lo cual también hay que hacer mención y bueno, a ver de qué manera también los hacemos partícipes. É toda unha aventura, evidentemente, que ademais ten unha recompensa, pero moito sufrimento detrás, moitos amigos, e moita xente, e moitos nervios, me imagino, non? Sí. Incluso para un profesional como a ti. No, está claro. Es que en el momento, Pepe, que no tengas nervios, malo. Vas a ir confiado y vas a cometer los errores que nunca cometerías. Los nervios lo que te hace es calmarte, es algo contradictorio. Es como cuando dices silencio concurrido y compañía desierta, ¿no? Es como compañía desierta. Así puedes estar rodeado de grandes amigos y sentirte el hombre más solo del mundo, o puedes estar en una soledad tremenda y con una compañía o una tranquilidad o un sosiego magnífico, ¿no? Por los nervios en este caso también te ayudan a ir con pasos de plomo, ¿no? Y estar pensando en los pasos que vas a dar.
y evidentemente hay muchos amigos detrás. Piensa que yo llevaba 1 año y pico, que aunque sigo haciendo cositas de catering, estaba metido en una bodega y claro, eso se nota también la rotación, con lo cual para mí es una magnífica... O sea, yo lo siento por los que han participado, evidentemente, pero... Que eran los mejores de España, hay que nombrarlo, ¿eh? Sí, porque la gente dice, pero ¿qué va? ¿Uno de Madrid? No, a ver, van los campeones de las diferentes comunidades autónomas. Claro. Y yo puedo decir que Canarias, que no tuvo podium, para mí ha sido uno de los mejores. Aragón, fantástico. Asturias, que quedó tercero, el chico con una calma transmitía una tranquilidad, un sosiego. Madrid, que fue segundo, chico joven, elegante. ¿Con una cama, dices? ¿Asturias? Con una cámara, con una calma, una tranquilidad. O sea, cama. No, bueno, también la podía llevar, ¿eh? Sí, bueno. Pero no, en este caso con una calma. Transmitía una calma, sí, tranquilo, su elegancia, o sea, y eso es importante. Porque a veces no nos damos cuenta, pero el camarero cuando en vez de rapidez, en vez de agilidad, lo que ofrece es rapidez, al cliente le transmite nerviosismo. Y eso a veces es lo que te provoca tensión. Asturias lo hizo fantástico. Y bueno, Cantabria también. Es que todos, es que vas analizando uno por uno y tendremos la oportunidad, porque han quedado de mandarme, pues bueno, estuvo todo grabado, evidentemente, porque sabes que estas pruebas hacen una cosa que a mí me parece fantástico, que es te dan la puntuación de todas las pruebas y de todos los jurados, para saber dónde has cometido tú los errores, los puntos que has obtenido, o sea, para que no haya pues problemas luego de tongos o demás, y luego está grabado, o sea que no se puede escapar, ¿no? De hecho, las puntuaciones nos comentaban que fueron hechas delante de un notario para, bueno, esa legalidad que a un campeonato de España hay que darle, ¿no? Evidentemente. Porque si no luego, vamos a ver, aunque todos participamos ante un público allí en el Salón del Gourmet, siempre cabe la duda de que alguien diga, han favorecido a fulano o han favorecido a... Bueno, en este caso no es personal, ¿no? Sino que es de comunidad, ¿no? Y la verdad es que muy bien. Entonces, en cuanto manden las grabaciones, te haré llegar una para que... Por supuesto, y además no solo me farás echar una grabación, sino que queremos que estés aquí también para ir comentando, ver un poquinho pues todo ese proceso. Hay unha parte que sempre é complicada, a do xurado. Evidentemente, o xurado, me imagino que teñen que ser profesionales da hostelería, pero de recoñecidísimo prestigio. ¿Coñecías, sabías que era o xurado? Non... Lo conoces allí. Yo al que conocía era el representante gallego, al de Galicia sí, porque bueno, en Galicia nos conocemos todos. Y tú lo has dicho, aparte de ser grandes veteranos, eran de reconocido prestigio. Hablamos de Zalacaín, el que llevó durante 30 años el restaurante Zalacaín, toda una insignia tanto para las comidas de la Casa Real como para comidas, bueno... Doma Real Madrid, por poner un ejemplo. Sí, exactamente. O sea, una institución. Diego Domínguez, de Conbarro, el hijo del de Conbarro, que es un chico de unos 35 años, una elegancia, un porte, un saber estar, que además es el presidente de la Asociación de Jóvenes Restauradores de España Europa, que es quien organizaba el evento. Estaba a su vez el presidente europeo de esta misma asociación, o sea que ya iba subiendo de escalafones, y luego venían directores de operaciones, en este caso de Canarias venía el director de operaciones de los hoteles escuela, etcétera. Entonces, cuando un jurado es tan profesional, juzga para mí dos aspectos que son fundamentales. Uno, cómo estás realizando la prueba, y dos, cómo estás haciéndolo tú. Expresión corporal, actitud, posición, que cuando estás desespinando, pues que no se te vea agachado a la hora del corte del jamón, el filo. Y después, bueno, ellos evidentemente dentro de sus anotaciones en cada prueba, pues iban recomendándole aquello que deberían de ir controlando y mirando, ¿no? Claro, es que sí. Na parte precisamente do menú, que produtos usastes, que fixestes? Nosotros ahí en esa prueba... ¿O era libre, que decir cada uno? No, porque entonces un mes antes te mandan una carta que en este caso costaba casi de 50 platos y una carta de vinos con licores, cavas, champanes, etcétera, whiskies de Malta, ginebras, que era de 180 referencias. Exactamente. Yo voy a hacer un comentario, pero no con ánimo de nada, sino con ánimo de que es real, y después lo comentamos al final. Yo estas cartas las recibí el jueves pasado, o sea, jueves
viernes que estuve trabajando, sábado que no trabajé, que fue el día que preparé un poquito, domingo que se mira y es lunes que fui para allá, pues. Pero bueno, que quien trabaja en esto sabes que te dan los papeles o el guión y tú lo sabes como periodista y bueno, las noticias surgen y lo que tienes que intentar es salir. Sí. Bueno, pues el caso es que también lo hacían bien, porque si tú lo llevas preparado se nota mucho, ¿no? Entonces ellos te ofrecían unos sobres, había unos sobres amarillos y unos negros, amarillos para, en este caso para los participantes, negros para el jurado, y en los amarillos tú cogías uno y abrías y te ponía pues cena de ocio para 6 personas, temporada de invierno. ¿Qué puso Teo, por ejemplo? El mío puso temporada de verano, ocio, 6 personas. Con lo cual yo ya fui a por... Además me tocó el de Zalacaín, porque venían 2 del jurado, se sentaban en la mesa y el sobre negro te tenían preguntas como no me gusta el vino, me lo puede cambiar. Mire, le he pedido la factura y me ha cobrado el plato que le dije que estaba mal. No tiene usted otro vino porque, bueno, preguntas que de estas que cómo salías en este caso con la atención al cliente, ¿no? Y bueno, lo mío tuve la suerte de que, bueno, pues empecé ya con un aperitivo, un cava, un roset, un Pereventura con una variedad trepat, con lo cual ya rompes un poco los esquemas porque no vas a una Pinot Noir, que es lo más habitual o común. Tenías que ir a los platos y a los vinos que ellos te habían ofrecido, no podías salirte, evidentemente. Y luego hice un menú muy gallego, o sea, yo lo que intentaba también era que no escaparme de la comunidad, ¿no? Entonces ofrecí un menú de degustación. Había uno de los clientes que me dijo o me percibía que tenía alergia al anisakis, con lo cual tú tienes que intentar acondicionar ese menú. Y yo lo ofrecí, en este caso, al menú de degustación, a excepción del anisakis, para empezar con un foie de pato, con una copita de Pedro Ximénez, unos vieiras gratinados al estilo, en este caso, gallego, con tropezones de jamón y juliana de puerros, unas cocochas al pilpil y terminar con un lomo de buey. Pero luego un postre, un sorbete de menta para lavar, un postre más contundente, pero bueno, lo vas vendiendo con un maridaje. Y la verdad es que bien, bueno, es lo que ha dicho la gente. Hombre, no, la gente é o seu lado. Aquí está o campeón, señoras y señores. Sí, no, la verdad es que si non é ben, non eres campeón, es evidente. Sí, entonces, claro, valoran esa soltura, ¿no? Yo recuerdo que, bueno, una vez que terminas tú puedes ver a los demás participantes, evidentemente, y algún participante cogía la carta y le leía literalmente, ¿no? Entonces, eso, al mismo tiempo, pues no te ofrece las garantías ni la soltura, ¿no? Yo soy muy echado para adelante y una vez que estás puesto en escena le das, o sea, así... pero impón, macho, mucho. Pero yo creo que una vez que estás metido en faena te olvidas de todo. Mira, lo primero que te cuesta es arrancar. Y yo creo que una vez que rompes el hielo, esos primeros 5 o 6 minutos de nervios, que si tienes que hacer algún trabajo con la mano se te va a notar cómo te está haciendo el tembleque, porque a ver, somos humanos, no es que le des al chispón, pero te envuelve de tal manera que yo, viendo que había mucho público, te absortas, ¿no? O sea, te enfocas en las 2 personas que en este caso tienes que convencer en esa prueba y para adelante, pim, pam, pim, pam. Y después en las otras pues te dedicas a ver al jurado, a hablar con él, le llevas una caña y ves que hay una mal tirada no, o sea que están tomando una caña ellos mismos allí y que está sin crema y se la ofrece y ya se la pones. Son cosas que alguna gente puede mirar, que está haciendo la pelota. Uno lo ve como innato y dice, ¿qué vamos a hacer? ¿La vamos a tirar? No, al final la van a beber igual. Evidentemente. Es que la beban delante. En todo caso, o que sí é verdade é que para todos nós sentirnos, eu personalmente onte estive feliz, porque non só por dar a noticia, senón tamén porque Nacho é moi amigo meu. Ademais de ser moi amigo meu, teño que dicir que eu confío plenamente na súa capacidade culinaria, na súa capacidade de restauración e na súa capacidade como enólogo, é dicir, nas 3 xuntas. Ser amigo de un campeón de España pues también honorifica aos amigos, ¿no? Que eso es importante. Hombre, yo creo que eso viene ahora, pero lo importante es ser amigo, bueno, antes y después. Eso es y es importante. Y ahí es donde se miran los detalles. Nacho, antes casi te me emocionas, pero vos tenía que volver outra vez. Chegou un momento en que evidentemente fixe unha pregunta e hoxe se volvo a facer xa. Esa cabeza túa no momento xusto en que xa sabes que eres campeón, no momento xusto en que acabouse todo, que ganaches,
rapidamente empeza a facer unha película, empeza a recordar cousas, e hai xentes moi cercanas que faxeron casas. Me sucedió allí, bueno, tienes que decir unas palabras, evidentemente, aunque suena tópico, es cierto que los participantes estuvieron al mismo nivel o más. Desgraciadamente, número uno... Sí, pero... No, vamos a confiar en los jurados. Sí, es verdad. No, y aparte, a ver, las puntuaciones las sabemos, te las puedo comentar. Las puntuaciones, mira, el tercer participante quedó con 427, los otros quedaban ya cerca de 400, para que os hagáis una idea, 400, el tercero 427, Madrid 437 o 436, y yo superé al de Madrid con 15 puntos. O sea, que la diferencia entre el primero y el segundo había 15, y ya con el tercero ya íbamos a casi 30. O sea, bien, eso quiere decir algo, como tú dices. Pero bueno, a todo el mundo... yo soy de los que me miro al propio ombligo, ¿sabes? He tenido, yo creo que la lucha diaria de levantarte todas las mañanas, tener que demostrar todos los días. Desgraciadamente a veces tener que demostrar a gente que piensas que son amigos o que te aprecian, y ver que por detrás te la juegan de vez en cuando, o que sí, mira, a ver si falla, ¿no? Y volviendo a tu pregunta, el número uno tenía que llevar a alguien, tocó a Galicia, ¿vale? Nunca he utilizado el nombre de mi persona allí, tocó a Galicia, que era el que yo he representado, y además ahí hay que agradecerle a la Consejería de Turismo, que tuvo que aplicar un dinero, si no hoy no es que no estuviera Nacho, no habría representación de Galicia en el Campeonato de España. Bueno, pero eso, perdóname, evidentemente hay que agradecer, pero eso forma parte tamén do que é a promoción de Galicia, es decir, gracias a esos cartos que puso a Xunta de Galicia, Nacho Costolla é campeón de España, pero ademais Galicia e o menú e todo isto ten unha promoción espectacular, porque ali hai televisións, bueno, non xa non só a nosa, todas as televisións do mundo mundial estaban ali, etc. E iso tamén é unha promoción de Galicia, e ves de facer un menú de galego. Sí, exactamente, y además estoy contigo, lo que pasa es que, bueno, sabes cómo están de duro. O César lo que exactamente. Bueno, y una vez que tú lo agradeces, evidentemente te acuerdas de primero mi familia, y mi madre. Porque ten loitado moito, Nacho. Ten loitado moito. E ti eres un chaval, eras un chavaliño e aí estabas pegado aos faldas de tua nai, pero xa estabas metido no que ia ser ao que é agora, é dicir, un camiño de autosuperación, e para chegar ao que neste momento, chegaches, pero hai que seguir subindo, que non deixa de ser, porque eu quero o Campeonato de Europa, é dicir, non quero... Hombre, está complicado, Tamén estaba complicado esto. Hombre, sí, lo que pasa es que el de Europa, a ver, es un reto, es el año que viene, no sabemos si es en Eslovenia o Polonia, pero eso es el orgullo que te queda también, o sea, vas a representar a España. Y ves cómo los demás lo aprecian, ¿no? Claro. O sea, ya y aparte eres el maître oficial del Campeonato Nacional de Cocineros del año que viene. O sea, yo voy a ser el maître oficial, y eso te da caché, ¿no? Eso é maravilloso. Te da caché, exactamente. Pois, Nacho, que o tempo se nos está botando encima, déxame mirar ahora, porque estamos prácticamente ao fío xa das 9, quedanos uns minutos, e xa unha última cousa. Agradecerche unha vez máis a deferencia que estás tendo con esta televisión, sí, porque sei do teu cansancio, pois era un día quizá para dormir, ou polo menos para meterse a descansar un pouco máis, pero sobre todo desexarte moitísima sorte na tua vida personal, por suposto na profesional xa tes, porque estás no cumio do cumio, estás neste momento sendo o Messi, para usar o nome máis a moda últimamente, o Messi da hostelería, e iso para un galego, Nacho Costolla, que moi poucos, probablemente moi poucos saben o traballo e o sufrimento que lle costou, e que neste momento está aquí o flamante, nada máis, nada menos, campeón de España de Men's. Nacho, gracias. Noraboa, de verdad, noraboa. Gracias. Nos ímonos a publicidade, será nuns minutos cando volvamos xa aquí unha vez máis nas tardes de Anxo, con esa noraboa e con un bico moi forte para a familia de Nacho, especialmente para a súa dona, os fillos, e por suposto para a súa nai. Mercar un moble é, como sempre, cuestión de confianza. En Mobles García Lorenzo temos calidade, prezo e, sobre todo, a garantía de unha tradición. Mobles García Lorenzo, pensados para vostede.
Ademais, en Mobles García Lorenzo temos a mellor financiación. Visite tamén a nosa planta de oportunidades. Mobles García Lorenzo. Cuestión de confianza. Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. Básicamente en ti. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro. ICNOR, Tecnoloxías da Información do Noroeste. Dende o Concello da Estrada, ICNOR ofrece un servizo de calidade ofrecendo servizos de hosting, deseño de programación web e servizos multimedia. Para outros servizos, como mantemento de hardware, consumibles informáticos ou mobiliario de oficina, ICNOR aconséllalle os servizos de Disergal. ICNOR e Disergal, profesionais das novas tecnoloxías. Pastelería Mimela, pasteleiros na Estrada dende hai 20 anos. Pastelería Mimela ofréceche especialidade en chupitos de mousse e pulpas de froitas. Produtos elaborados de xeito artesán, sen aditivos e sen conservantes. Ven e proba a gran variedade de tartas e doces como o bolo rei e os caprichos estradenses ou a tarta bomba. Xeados italianos, artesáns e de Häagen-Dazs. Facemos pinchos e tartas para todo tipo de cerimonias. Pastelería Mimela, a súa pastelería de confianza. Bueno, pois agora o viño é unha das especialidades de Nacho Costolla. Nos o que queremos agora é achegarnos unha vez máis ao mundo do viño, pero dende outro aspecto, dende o aspecto lúdico. E xa estiveron aquí os representantes da Comisión de Festas da Exaltación do Viño da Ulla, que xa saben que se celebra en Salandón. Pois ben, imos a buscar precisamente unha pequena reportaxe sobre esa celebración.
hai a reviravoltas, elevo o corazón, seguindo de ferrallas, percorrendo camiño, a ver se escamba, mollando os zapatos, as miñas mágoas, o vento, berraxo, o vento, berraxo, o vento, berraxo. No meu alpendre hai un sacho de cornos, 4 párrafos vellos e un coitelo de pau. Somos ferracanchos para unha revolta, é boa ferramenta para a revolución. Eu entro berraxo, eu entro berraxo, eu entro berraxo. O regalo desta semana da Tienda Cativas no Centro Comercial San Antón é dunha camiseta de nena da marca Levi's da nova temporada de primavera-verano e o seu precio é de 28,95. Pois chegou a hora, amigas e amigos, de facer o sorteo. Xa saben que o primeiro que fago sempre é decirlles os números que teñen cada un, que ademais son os de hoxe, posto que foi hoxe o único día onde se acertou co prezo, durante toda a semana. Toda a semana. Estiveron con 18,95 e hoxe, por fin, atinaron co prezo. A veces costa, claro que sí, a veces costa. Tampouco o poñemos tan fácil, é fácil, pero, en fin. Imos decir os números. O número 1 é para Esther Abeledo, o número 2 para Elvira Requeijo, o número 3 para Carmen Pereira, o número 4 para Tania Nodar, o número 5 para Alejandro Gañete, o número 6 para María Loureiro, o número 7 para Lucía Gañete, o número 8 para Víctor Núñez, o número 9 para María José Vidal e o número 10 para Rosario Abeledo. Son os números de esta semana, por lo tanto son os números, agachéme para coller as bolas. Teño 10 bolas aquí dentro, se queren contos, pero me parece que non merece a pena porque se están vendo perfectamente que son 10. Vamos a ver se podemos señalar. Bueno, é que a ver, vamos a facelo así, a ver se ahora se poden ver ben as que hai aí dentro. Vamos a ver, así pois tampouco, así sí, verdad? 1, 2, 3, 4, 5, verdad? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora 7, 8, 9 e 10. 10 bolas. Están do 0 ao 9. Por lo tanto, se a bola que sale é a 0, sería o número 10 o que se levaría, lóxicamente, o agasallo. As outras todas, co seu número. É dicir, se sale a 0, será o número 10, posto que non temos 0. Empezamos no 1. Entón, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e a 0. De acordo? Que sería a 10.
Pues vamos alá. Iba a decir que Dios reparta suerte. Que a reparta. Vou mirar por outro lado. Saco a man, volvo a meter. E esta bola. Tan, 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 tan. Ahora enseño a cámara xa directamente. O número 7. O número 7 que corresponde a... Ahora aquí tiñemos que ter... Alguna vez teremos tambores. Pero non o temos. O número 7 corresponde a Lucía Gañete. Polo tanto, Lucía Gañete é a afortunada que se levará a camiseta de cativos. Entregarémola ao vindeiro Luz Lucía, poñerémonos en contacto contigo e, por suposto, tamén coa María Jesús da tenda cativos para fixar a hora da entrega. E, posteriormente, xa será testemunha toda a audiencia de Estrada Televisión justamente co vídeo que faremos da entrega de esa camiseta de Levis Strauss. Ruta de comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Ven al mundo audiovisual con Ruta de Comunicaciones. Profesionalidad, estilo. Ruta de Comunicaciones. Producciones audiovisuales. Diseño y publicidad. Vídeos industriales. Spots publicitarios. Imagen corporativa. Diseño y publicidad. Ruta de Comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Xoiería Fondevila. Se queres sorprender cun bo agasallo en ouro ou prata, en Xoiería Fondevila somos especialistas. Xoiería Fondevila. Garantía, calidade e bo servizo coa experiencia de máis de 50 anos. Tamén temos as mellores marcas en reloxería. Xoiería Fondevila, Praza de Galicia, número 15, a Estrada. O resultado do leite que producen estas vacas é de unha alimentación equilibrada en base a pastoreo e complementada con sementes de liño ricas en omega 3. Obtemos un leite con un porcentaxe moi baixo de grasa, tan só un 3%, en relación con un leite do mercado que ten un 3,60, un 3,70, e a maiores moi baixo en ácidos grasos saturados, menos un 20%. A maiores obtemos un leite moi rico en ácidos grasos poliinsaturados, ácidos grasos saludables, beneficiosos para a salud como o omega 3 e máis o CLA. Por tanto, temos un leite moito máis saludable, un leite con menos de 24 horas, recén muxido, pasteurizado e co sabor de sempre. Para disfrutar deste leite, visite a nosa máquina expendedora na Praza de Abastos. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Por eso en Ramos e Mariño queremos ofrecerche a posibilidade de que poidas disfrutar agora e pagar a túa comodidade. En Ramos e Mariño temos as mellores marcas, os mellores prezos e ademais servizo técnico propio. Ramos e Mariño, Milar na Estrada. O vindeiro domingo 25 de abril, quinta edición da Festa Gastronómica do Xabarín, organizada polo Concello de Cerdedo. 40 stands de exposición, degustación e venda de produtos típicos de Cerdedo e comarca. Galiño sal, filloa, vincha, requeixón, queixo, mel. Animación na rúa, talleres para os máis pequenos, gaiteiros, exposicións, hinchables, rocódromo. Gran actuación musical do grupo A Roda. Exhibición de adestramento canino a cargo da bicampiona de España. Pregón a cargo de Quique Morales, programa España Directo.
Para xantar, xabarín guisado con setas e castañas. O día 25 de abril ven a Cerdedo e disfruta da gastronomía e da natureza.